non podemos calificar de outra maneira o intento de colarnos pola porta de atrás unha nova reforma das pensións que no chamado diálogo social o goberno, UGT, Comisións e a patronal están traballando. Que entendemos que é necesario aprobar un mecanismo que de forma áxil poida resolver o recoñecimento dos coeficientes reductores. Nos exiximos que se manteña a xubilación parcial aos 61 anos, pero para todas as actividades, para todos os sectores, non só para a industria manufactureira. E seguimos reivindicando que a xubilación ten que ser aos 65 anos ou aos 35 anos cotizados de forma voluntaria para quen queira coñerse a xubilación sin penalización. E o recoñecimento deses coeficientes reductores para que a xubilación anticipada pode ser un feito. E en cuarto lugar, que deben ser nos órganos de representación institucional no que estamos representados todos os sindicatos, a CIGA incluída, porque somos sindicato mayoritario, pero somos sindicato que tenga condición de máis representativo no Estado. Por mal que lle pese a UGT e a Comisións, nos temos dereito a estar representados